National Geographic. Que tal, amigo? Chamo para ofrecervos un programa de televisión. Sí, material de calidade. Como? Que entendeu por material de calidade? Pois, humor chabacano, cachondeo mental, peidos, travestismo. Como di? Pingüinos copulando. Pero que dis? Será marrano pervertido. Como está o mundo da televisión, Pingüinos copulando. Hai que ver. Que porquería. Pingüinos copulando. Boas, é a galega. Unha pregunta, a vos interesan vos as imaxes de pingüinos copulando? Ah, non, normal, claro que non, home, unha marranada. Sí, o que eu teño para vos é un programa de humor. O de sempre, peidos, travestismo, alcohol, violencia. Gusta vos, Claro. Galicia. Hixiene. Baixas paixóns. Travestismo. Humor inteligente. Nacionalismo. Non o perdan. Que dixen eu, entro? Os galegos e a saúde. Ai, como teño os cadrís. Non hai nada que preocupe tanto aos galegos e galegas como a saúde. Sacando as hipotecas, claro. Espero que a eses descerebrados non se lles ocorra facer chistes idiotas sobre un tema tan delicado. Delicado de saúde. Moi ben, pois xa está todo listo, Agora mesmo os levamos a quirófano e facemos a operación. Digo, por que decidiron a separarse despois de tanto tempo? Pois mira, nós estábamos moi ben así, porque tiñamos un acordo. Se unha das dúas ligaba cun rapaz, a outra non miraba. Pero eu casei fai 2 semanas. E esta porca, na lúa de mel, cando queres ter un pouco de intimidade, pois veña a mirar, veña a mirar, veña a mirar. Pero fai 2 días, facendo amor co meu home, a moi cocha, non paraba de mirar e tocou o cu. Pero que lle vou facer, Que lle vou facer? Eu sei que non está ben, seino, pero non o puiden evitar. Está moi bo. Pensei que non se ia decatar, pero claro, el notou 2 mans e mosqueouse. Pois non se preocupen, Nos imos separadas e van poder levar unha vida completamente normal. Ala, imbécil, pero que non fa. Isto é indignante. Así non hai quen confíe en sanidade pública. Por favor. Muller, non sei por que se poñen así. Fai un erro de nada. É vostede un desgraciado. Pero non querían estar divididas, pois xa o están, coño. Sí, pero non así, animal. Quieren separar a 2 siameses y en realidad los separan de cintura para abajo. ¡Ah! Caray, gallego, ¿cómo está la sanidad en tu tierra, no? Home, estará como en todos los sitios, dijo eu. No, como en todos los sitios no, que en Cataluña la sanidad es modélica, E logo non tenes denuncias, ni fallos, ni listas de espera. Listas de espera, ¿y eso qué es? Allí nada más ponerte enfermo, ya te operan, nen. Eso es caca de la vaca, en Euskadi es todo mucho mejor. Mira, allí te operan 4 meses antes de quedarte enfermo, Menudo somos. ¿Qué pasa, figura? Ya estáis discutiendo, ¿no? Liquidando España. Non, jefe, estamos falando das listas de espera. Uy, eso en Madrid está fetén, porque allí no tenemos lista de espera. ¿Cómo fan? Pues no llevamos cuenta de los enfermos y ya está. Muerto el perro, se acabó la rabia. ¡Qué idea tan estupenda! Lo que dice el gallego, que estás atontado, que eso es una barbaridad, hombre. ¿Qué? Ya estamos protestando, ¿no? Joder, yo lo que digo es que mejor serían las cosas si cada autonomía no hiciese lo que le saliese los huevos. Mira que negarnos el derecho a gobernarnos, pero, mira, ¿te vienes Monserrat? Sí que me voy, Pachi, pero porque yo lo quiero, no porque me lo impongas, Bueno. Joder, qué alto está, Bueno, vale, pues por Puyol, que con él estábamos mejor. Esto es todo animarse, venga, arriba. ¿Y tú qué, gallego, no te apeas? No, porque sabe que pasa? Eu poño moi pouquiño enfermo, Ah, y cuando te pones, ¿qué haces? Entón calo a boca, eu calo a boca.
Qué buena respuesta. Pero qué listo soy, macho. Así da gusto, hombre, así da gusto. ¡Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Muy buenos días, nos di Dios y la Virgen Marías. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. E iso certo. Mira, parece mentira que sea na televisión de Galicia, Eu sei, pero quen sabe realmente é a miña cabra, que canta como los ángeles del cielo. A cabra, Manuela. Arrea, parece mentira, queres verlo? Mira, botei unha pieza, Nicolasa. Señora Manuela, estou totalmente impresionada. Pero que sacaches dun circo? Que circo, ni que nada, muller, no me no. Está que ir a clase, lo que vaya a clase perfecciona a voz. Pero agora vou te levar ao jaliñeiro, que teña aí uns polos de enjorde que cantan que parecen tenores, Ui, e os conechos que bailan. Parecen ángeles. Pero que bichos iso? Sí, que pasada, que non? E gustouche esa mamarrachada? Mogollón! Ai, filliña, ti tiñas que ir ao psicólogo que che mirara a cabeza, Pois claro, normal. Como todo mundo que ten que ir ao psicólogo. Faiselle a vida costa arriba, non se queixe. Peor o ten Alfredo, o desequilibrado. Villaverde, ¿qué pasa? ¿Qué pasa, campeón? Cacho festorrón onte, Mi Madrid, aquí desfeito. No, está a casa, que tens que ver como está. Menos mal que aparente non está, que senón dalle algo. Ai, Villaverde, espera que me está entrando outra chamada. Sí. Hola, cariño, que tal no balneario? Como que te aburres? Como que marchaches e ves para aquí? Pero ainda tardas, non? Que xa estás chegando? Vale, veña, vémonos agora. Chao, un mico, chao. Hola, cariño. Moito tardaches. Estou morta, Sí. Sí, estou morta de aburrimento. Non sei que lle ve a xente os balnearios. De verdade, xa me tardaba a chegar a casa. Que horror. E ti que tal? Eu, nada, aquí tamén aburrido, como sempre. Ai, que sede. Vou por auga, cociña. No, muller, xa vou eu, que ti estarás cansa. Ai, sin sede. Claro, muller, xa che collo eu o vaso de auga. Gracias. Te preocupes. Cariño, un día destes vai haber que meterse coa despensa. Creemos que estamos ante un claro exemplo de que este árbitro está tomando partido por un dos equipos. Volvemos ver a repetición. E agora, compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, Nazón de Breogán.
mocidade galega sabe realmente de quen ven sendo. Meu sobrinho, por exemplo, anda a escoitar todo o día cancións en inglés dun grupo español que se chamaba Over. E o que é peor, é do Real Madrid. Pero non o fai por mal. O que pasa que o probe anda perdido. Que podía facer eu? Levalo a Pasarón? Facerlle o carné do Celta? Podría ser. Pero non. Preferín mellor explicarlle quen é, de onde ven e cara onde vai. E como facelo? Pois moi sinxelo. Coa forza da rumba. Cando me falan de España, eu teño unha disputa, que se España é miña nai. Eu son un fillo de España, ese son fillo de España. Os españois son fillos da miña nai, pero xa caín da burra. Os españois non son irmáns, que eu son fillo da Galiza, de Ordenazón, de Breogán. Breogán é papá, e Galiza mamá. España non sei quen carallo será. Ese tes devoción pola hispana nación. Deberás marchar de aquí e coller un avión que che leve un suspiro ata Madrid. Arte trovadoresca. Nas refinadas cortes da Provenza naceu un novo xeito de entender a vida que tivo a súa máxima expresión no amor cortés. Un complexo código poético empregado polos cabaleiros trovadores para expresar o amor que sentían pola súa dama. Vanme cantar o amor, unha canzón estilo provenzal, a miña fermosa señor, de grandes ollos azuis e abondoso cabelo de ouro, e un corpo delgado, de corpo tamén grande e abondoso. Ai, nunca unha canzón tan fermosa escoitara. Que xeito de trobar tan requintado, cabaleiro Raimón. O modo provenzal, como en todas partes. Eu é que aquí se estila de outro xeito. Aquí máis ben non se estila. Como? É que nestas terras galegas non coñecedes a arte poética? Aquí temos un xoglar, chámase Froilán. Amigo, marchou, meu amigo, sei que comerlle un figo. Amigo, marchou, meu amado, a por un figo mal bocado. O meu amigo vai un figo a por un figo, de a cabalo vai, meu amado, mal bocazo. Ai, oh, menos mal que calou. Si, ó. Ei, que pasa? Vénseme toda a cabeza. Ai, sí, mira, tío, eu quería taparche o buraco que tes na boca. Pero que pasa? Non che gustan as miñas cantigas? Ni ela, ni a ninguén. Home, que estamos fartos de toda esa maricallada túa do amigo que comeu un figo que foi a Vigo, máis do amado que malpocaba. Pero onde se viu, home? Un home que lle canta cantigas de amor a outro home. Ben se ve que andas na sodomía, Froilán. Pois ben se ve que ti non tes nin idea de arte de trobar. Porque mira, se eu uso a palabra
palabra amigo é porque rima con Vigo e con Figo. E para que o saibas, se usa a palabra amado é porque é a única palabra que hai no mundo que rima con malpocado. Ademais de mal trovado, atrasado e apampado. Así como todos os adxetivos e participios acabados en ado. Eu son Raimón, cabaleiro da Provenza e célebre trovador. E ando na procura dun xoglaro que chaman Froilán. Sodomía. Eu son o xoglar Froilán, que queredes? Enfrontarme en boa lid contra vos. A miña arte provenzal trovadoresca contra o voso estilo galego que tanta sona ten de... Non achaba o trovador as verbas para describilas sinxelas e pode que sodomitas composicións do xograr Froilán. As loitas entre caballeiros fanse con honor. Que armas vas levar, Froilán? Non, nada de armas, Bermudo. O desta noite o cabaleiro e máis Raimon ímonos enfrontar nunha zusta trovadoresca. O qué? Sí, facemos cantigas para picarnos un contra outro e gaña o que insulte o outro con máis enseño e elegancia. Santo sepulcro. Pero que lle pasa ao mundo? Onde quedou a nobre loita corpo a corpo? A que veñen todas estas maricalladas? Amigo, vai, meu amigo, amigo. O temor ao fracaso invadía o corazón do xograr Froilán. Non me digas que o cabaleiro Raimón non é o home máis aposto do mundo. Sí que é, muller. O que pasa que vim por aí que algo... Non pode ser. Que sí, pero non ves que non cheira. Este dos que se lavan todos os días. Estas son as regras, xoglar Froilán. O que comeza marca o estilo e o tipo do verso que seguirá o seguinte. Estades de acordo? Está! Isto debería dicilo eu, non, García? Veña, quen dixo medo? Comezade a insultar. Está ben, como as regras as puxen eu, e ti ten o privilexio de ser o primeiro. Non, comezade vos mellor. Galego teimudo. Está ben, como que irades. Semella que o xoglar Froilán só sabe rimar 3 palabras que por riba riman mal. Semella que o xoglar Froilán é un pailán obtuso con pouco siso e pati corto que por riba descoñece a hixiene persoal. Que respostades a estas verdades que vos acabo de enviar? Pois eu serei todo o que ti dis, pero sabes que te digo, cabaleiro Raimon, que ti ainda o es máis. Está visto? É que non ten onde levalas. Nunca tal cousa vi. Tranquilo, é que choramicas, pero non se lle pasará. A él quizáis sí. A min non sei. Pero que queredes decir, cabaleiro Raimón? Non vistes de que xeito me devolveu os golpes. Que forma tan elegante. Eu despregando toda a miña arte, todo o meu enseño trovadoresco, e el contesta sen esforzo e limpamente. E ti máis. Pode haber algún xeito máis elegante e fermoso de bater o teu oponente. E ti máis. Este tipo é parvo do cu. Sacáximo da boca. Volto ás miñas terras, derrotado pola arte poética. Pero que vai ser do noso amor, cabaleiro Raimón? O noso amor non era máis que un artificio poético. Fermosa tareixa. Teño que confesarvos algo. Eu son un pouco... Ai, que pariu. Era. Ves? Maricallo de todo. Estaba claro. Bien, tanta poesía, tanta mamarrachada. O mundo está perdido, García. Sí, todo é depravación. E falando de depravación, onde está Lopo? Eu que sei. Acaso iso importa? E esta foi a historia verídica do primeiro encontro entre o requintado estilo trovadoresco provenzal
e a sinxela maneira de cantar da terra. Unha historia de enfrontamento, poesía e amor non correspondido. ¡Ay, Galicia! A la normal de Dorato. Ai, Dios mío, parece unha estampa, miña filla. Ai, agora que teño os fillos criados. Os fillos, os netos e o pobre do bisneto que lle fixo comunión outro día, pobriño, agora que podía descansar. Mira que cara leva de salud. Bueno, salud estaba ben se non fora pola cirrosis que tiña reventado do fígado. A cirrose pensei que tiña algo de reuma nunha perna na dereita, sí. Sí, bueno, pero el pa velo Celta ainda se levantaba, ainda andaba, Ai, pa velo Celta, sí. Sei que ainda se levantado sin axuda de ninguén a camiñar no sol. Sí, e tampouco respiraba moi ben, que tiña que andar sempre ca máscara do oxígeno pejada á cara. No, agora puxeronlle un pulmón. Un pulmón é o corpo organismo adaptoulle moi ben a él e tal mataba como quería. Bueno, mira, visto así, ainda tivo sorte de morrer, que a verdade que se tiña que estar farto de tanta penitencia. Tú, muller, tú, moita sorte de morrer. Ai, no, a min cando pasaba por onde a min, hasta parece que te me miraba así por riba do ombro con unha soberbia. Parecía que vía a catedral. É que sempre foi moi soberbia, andaba presumindo da boa sorte que tiña. É un oportunista, que hasta para morrer foi a buscar a oportunidade ao carallo este. Mira, por que era tan oportunista, tan soberbio, e tiña tanta suerte para todo, non sei que carallo facemos aquí as dúas chorando como dúas tontas por él. Porque somos boas personas, mi boriña, pero sabes que che dixo? Mira, non lle escupo porque son unha señora, pero é que vou tachalo, afirma que lle metín no libro que non quero que quede o meu nome para nada. Eu xa non firmei, pero sabes que che digo, arranca para fora. Quédese aquí un recuerdo. Xoja con plastilina, carallo. País apostó por cambio e renovación. Cambio e renovación que cada día avanza. Perdón, con permiso. Molesto. Gracias. Perdón, señora Por el presidenta. maldito carácter nacional. Por favor, ¿puedo falar? Señor presidente, prégolle pero é silencio. unha proposta que define Por a favor. Galicia como que... Por favor, prégolle silencio. Moitas gracias, señor... Avellán. Simplemente Avellán. Muchas gracias. Señor presidente, encargáronme vir aquí para falar do programa de hoxe. Triste labor a encargada e asumida por vostede. Sí, certamente, pero que lle imos facer? Dígame unha cousa. Vostede ve o programa? O teño grabado do mes de agosto. Que lle pareceu? Vou empezar por dicir algo que pode sonar fuerte, pero que penso, sinceramente. A definición casi sempre son comedias de enredo. Perdón, podería ser un pouco máis claro. Estou dicindo en voz alta e rexa que neste país, por primeira vez en moitos anos, pasamos ben, escoitáronse moitas risas e tal. Nesa intervención cruda comedia. Alégrame escoitar iso, señor presidente. Eu son da mesma opinión. A mí tamén me gustou moito a comedia. Esa foi a súa mellor aportación. Moitas grazas, enteiramente de acordo. Así que, según vostede, deberíamos continuar por aí. Vale, moitísimas grazas, señor presidente. Como sempre, moi amable. Non o molesto máis. Só unha condición e concluyo. Dígame. Que ás veces voto de menos a Manuel Fraguiribarne. Moitas gracias. Tomo nota. De seguido, un sketch clásico. Que fotos máis bonitas. Sí, adiante. Good morning, comisario. Bos días, abogado. Molesto. Non, polo de agora non, pero xa veremos. Pase. Ben, imos ver. Dalle unha idea original para unha serie de televisión. Pois o mundo da televisión non é a miña especialidade, pero conte. Verá, isto trátase do seguinte. É unha serie na que o protagonista é un poli. Home, series con protagonistas polis hai moitas. Non, pero é que este é un poli especial. Este é un poli que non é moi ortodoxo. A ver se me entende. Para resolver os casos salta as normas. Entendes? Sí, entendo perfectamente. Non vou entender. Pero que os polis na serie sempre se saltan as normas, como Harry el Sucio, Bruce Willis, Mel Gibson en Arma de Sal. Un momento, pero que non é o mismo. Porque o meu poli vai en pelotas. En pelota picada. E se vai pola rúa pegando tiros... En pelotas. E se ten que poñer unha multa... En pelotas. E se un narco lle mata ao compañeiro xusto o día que se vai xubilar...
Me cago en diola, pois mata o narco, pero coa pirola ao aire. En pelota picada. Esa idea é super original. Xa lle ten título para esa serie. Atenda. Sí. Nabokov. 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 Pero iso de menos. Presta atención. Sí, sí. Imagine. Comisaría de Distrito Conflictivo. Sí. O inspector Vladimir Nabokov Ten un segundo. está redactando a máquina un informe sobre ese último caso. Listo. Lolita. Isto que é, Nabokov? Informe dun homicidio ou unha historia sobre as debilidades humanas? Para mí son as dúas cousas o mesmo. Un grolo, xefa? Xa sabes que non bebo cando estou de servizo. Esquecera que sempre cumpre as normas. Sí, precisamente diso quería falar contigo. Tens un minuto? Dispare. Ben, Nabokov, neste departamento hai xente que pensa que vas demasiado por libre, que non cumpres as regras, xa me entendes? Que o di? Polos 4 coches, 5 helicópteros e 7 ambulancias que estraguei a semana pasada? A merda esa ferralla. Os cartos do contribuinte están para gastalos. Xa sei. Dío porque teño por norma disparar antes de preguntar, non? Que me aspen se coñezo outro método mellor para a loita contra o crime. Non. Trátase de outro tipo de normas. Entendo. Dío pola miña tranca criminal, non? Unha Magnum 44. Esta boneca sempre a levo porque con ela teño o cu máis cuberto. Non se trata da túa arma, Nabokov, pero sí ten que ver co de levar o cu cuberto. Déxese de rodeos, se fale claro. Está ben, Nabokov. Neste departamento hai normas, regras de urbanidade que a xente ten que cumprir. E ti pareces pasar por riba delas. Pero hai xente que se pode sentir ofendida porque andes por aí con iso. Así que se non queres que te bote do departamento, vas ter que cubrirte, entendes? Non entendo, ten que falar máis claro. Inspector Nabokov, está seguro? Bo traballo, rapaces. É un dos meus informadores. Xa saben onde vive Pérez. O psicópata. Levamos anos tras dele. E por fin o temos. Así que podo quedar aquí todo o día escoitando ese discurso burocrático sobre normas no departamento ou sair de ter ese criminal. A merda as normas, Nabokov. Vai por ese psicópata. Era o que me gustaba escoitar. É o mellor, ainda que non cumpras normas. Despois de ver esa estupidez, estou moito peor de saúde do que estaba. Doime a decencia, a sensibilidade, a alma. Pero aínda hai cousas peores. O sketch receitado por mal gusto. Isto é un padecer. Vale, aí vai o porco do meu ama a mexar na piscina. Bueno, muller, na piscina mexamos todos e todas. Pero non desde o trampolín, víbora. Tiño é ben porco. Ríate, mira que vendo a buscar, que realmente parece que ten un tronco mondongo. Vale, ci può anuncio localizo, chama a televisión. Será po que lle valja, porque po outro... Non sei vostedes, pero eu vou ter que medicarme para que estes episodios de mal gusto non me deixen secuelas. Non pode estar moito mellor. Estou moitísimo mellor. Ai, Galicia! Ou Galiza! Ou como carallo te chames. Moito vas ter que agradecerme todo o que estou facendo por ti.